vir de lonxe. É que Nina e a pelota parecense tanto que por un momento pareceume que era Nina o que viña darme un abrazo. Tutu, xa só quedas ti. Debes vingar a miña derrota. Así o farei. Eliminada! Tutu non mo lamente. Grande Tutu! Ainda podemos remontar. Lista para perder, Linda? Ui, que medo, Tutu. ¡Collina! ¡Estás eliminado! Iso non vale. Por que perdiches? Claro que vale. Así é como se xoga a, e, i, o, u. De toda a vida. Se me desculpan, señoritas, gustaríame consultar o regulamento. Regulamento? É un xogo tradicional, non hai regulamentos escritos. Xa, pero na miña aldea non era así. Tutu, xogamos a isto 1000 veces e xa sabes que aquí xogamos coas regras da pradería. As regras de pradería? Linda, estamos ao lado da casa de Fante. Aquí xógase coas regras da Commonwealth. Que? Iso sí que non vale. E entón metes o recheo de noces no follado e esperas que se empape un pouco. Isto era o que me fallaba nas galletas do almorzo. Que máis me podes ensinar? Ai, Fante, que larpeiro és. Explicareiche como facer os bocadillos de azucre que... Pero que lles pasa a estes nenos? Que si, Rafa ten razón. Ben, se iso significa gañar. Claro que teño razón, Tutu. Pensa que leo a todos os folletos de propaganda da caixa de correos. Rapaces, gañamos nós, por moito que vos doia. Se queredes podemos xogar outra partida, pero esta gañámola nós. Tampoxos, da paza gaña. Basta, xa está ben. Dad sinaz. Alguén pode explicarme que está pasando aquí? Linda fixo trampas. Colleu cos seus pezuciños a pelota en vez de esquivala. É certo, e por iso gañamos. O que pasa é que agora queren cambiar as regras tradicionais da pradería. Polas da Commonwealth, que é o axeitado dadas as circunstancias. Entendo. Non é un problema fácil de solucionar. Por que non chegades a outra partida, pero decidindo antes as regras? Porque fastidiaría as miñas estatísticas. Non podo ter unha derrota en A, E, I, O, U. Arruinaría a miña carreira de pelotista profesional. O que pasa é que Tutu non sabe perder. Ten razón. Tutu non sabe perder, pero ti tampouco. En realidade, ningún de vós. Que? What? Se non estades de acordo, non vos importará perder contra dous velliños, verdade? Está derretándonos. Pois... sí. Os 4 contra nolos 2 nun dos deportes máis maravillosos que se inventaron. Cal? O ping-pong, table tennis. Rapaces, reunión. Isto non me cheira nada ben. A min tamén me cheira mal. Perdoade, rapaces. É que onte cei demasiada verdura. Cantos anos terá Fante? Pois, polo menos 20 anos. E cantos credes que ten Tupa? Pois non sei. Así a ollo é unha adolescente. Seino porque lle gusta o reggaetón. Eu creo que lles podemos gañar sen esforzo, pero vayamos con cuidado. Podemos ofendelos e lles damos unha tunda. Estamos de acordo? Sí. Aceptamos o reto. É normal. Nina é moi pequena e Tupa tivo sorte. Ai, que? Como pode ser? Vaya, a pelota ia tan rápido que vin cores que nunca antes vira. Tranquilos, rapaces. Agora tócame contra Tupa. Non penso deixala gañar. Xa! Non o podo creer. Vistes que forza ten Tupa? Ben xogado, linda. Pero nótase que non terminas os cereais do almorzo. Rafa, é a nosa última esperanza. Tes que gañarlle a Fante. Tranquilo, Tutu. Acompáñanme os meus dous amigos. O valor e a xuventude. Pom, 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 pom. Pero que? Preséntoche os meus amigos. Idade, experiencia e remo de lume. Oh.
¡Gañamos! É demasiado poderoso. Vaya, estamos sorprendidos. Sí, nunca imaginamos que se vos puidera dar ben algún deporte. Ben, parabéns polo partido. Graciñas, nenos. Thank you, kids. Que vos sirva de lección. Ao practicar un deporte, tamén hai que ser humilde. Agora id a casa a lavarvos, que nun chisco imos cear. Adeus! Que leria. Ganáronnos. Resulta que son mellores que nós. Son vos. Vistes como se movía Fante coas 3 raquetas? Fante, e que me dis de Tupa? Non sabedes o forte que saca. Ainda me doen as patas. Tupa e Fante ben. Creo que vou ter maniotas durante anos. Eu creo que torcín a trompa. Ai, que recordos. A verdade é que teño unha vida chea de aventuras. Aquí é cando traballaba de repartidora de peixe. A verdade é que era a toupa máis sexy do río. Vaya, de cando estudaba para ser florista. Nunca me gustou a carreira. Pero vaya festas faciamos. Aquí estou cando era campeona de tiro con tirabalas. Gañei 7 medallas, ata que tiven esa lesión no fociño. Nunca puiden recuperarme, pero convertínme na mellor animadora. Vaya bailes, coreografías e acrobacias. Por algo me chamaban Tupa, a acróbata de Teruel. Seguro que aínda podo facelo. A fin e ao cabo só pasaron 90 anos. Ai, creo que rompín o mandil do esforzo. Tiña que poñer o bikini. Isto que? Bola peluda? Mostra redondo? Mosto fora, Nina dormes esta outra vez. Entón, se os que van por sendeiros son senderistas, eu creo que son un camiñante. E se fora pola estrada sería camioneiro. Son un xenio. Vaya, ese paxaro precisa axuda. Está claro que non sabe voar. Non te preocupes, eu axudareite. Xa o teño. A ti faltache motivación. Ti moveas as forte e eu con este pompón vou animarte. Vamos, vamos, vamos. Boa, boa. Ben, fixéchelo xenial. Ai. Hola. Ui, pero que lle pasa a estes paxaros? Non entendo nada. Alá, Balduine, ata cardar, alá! Oh, sí! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh, pero que feito! E ti como te chamas? Non te asustes. Non quero facerche dano. Poderíamos ser amigos, sabes? Se queres, poderías ser a miña mascota. Cuidaríache, sacaríache a pasear, peitearíache e incluso che poría un nome. Que che parece Ricardo Bolecho? É como meu ídolo. Que... Vaya, parece que non lle gustou o nome. Pois que saibas que che daría penso do bo, como o que come Rafa. Pom, pom, pom. What? Pelo. Outra vez. Yes! Sabía que fregar todos los días a cabeza con salsa de churrasco daría resultado. Pom, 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 pom. A lot of sexy hair. Rápido. Teño que ir ensinarlle a miña nova melena a Tupa. Vaya, creo que me colleu o frío. Quizais sexa a hora de empezar a usar calzóns. Pero, que é iso? Será o meu fillo,
O meu propio bebé. Non te preocupes, serei a túa mamá. Ensinareiche un montón de cousas, xa verás. Astrofísica, a patinar... Así que o tiñas ti. Xa me dirás como convenciches os paxaros para que me gastasen esa broma. Paxaros? Non sei de que estades falando, pero non faledes tan alto que ides espertar o meu bebé. Por fin. Pensei que perdera o meu pompón para sempre. Pompón! Sí, eu xa sabía que era un pompón. Eu sempre quixen ser animador de xadrez e cando me caeu do ceo estiven preto de conseguir o meu soño. Pero que é un pompón? Un pompón é o material do que están feitos os soños. Pero sabedes que? Mellor cántoo. Porque queres un pompón. Ping-pong! Pompón. É suave como o algodón. Pompón. Pompón. Se o axitas, anima un montón. Balón? Pompón. Dixo pompón. Coma un soño ameno, grande ou pequeno, farache feliz. Como unha perdiz. Da igual o seu deseño, tan só con empeño, farache feliz. Como unha perdiz. Porque queres un pompón. Pompón. É suave como o algodón. Pompón. Se o axitas, anima un montón. Pompón. Dixo pompón. Coma un soño ameno, grande ou pequeno, farache feliz. Como unha perdiz. Da igual o seu deseño, tan só con empeño, farache feliz. Como unha perdiz. Mirad o meu pelo, a lot of sexy hair. Pom, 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 pom. Fante, tomaches a túa medicina?